1:11, imos agora ata un dos concellos limítrofes con Ourense para saudar o alcalde de Amoeiro, José Luis González. Bos días. Hola, bos días, Paco, buenos días. Bueno, como se presenta o verán en Amoeiro? Que actividades propón o concello para os seus veciños e supoño que tamén para visitantes? Pois mira, o verán xa casi empezou a principios deste mes. Xa tivemos o fin de semana pasado o rally que pasou por o Concello de Amoeiro, que tuvo moi boa acollida, porque foi unha das probas foi nocturna, e a verdade é que foi un espectáculo. E desde aí, pois, a verdade é que xa Amoeiro xa se ve moito movimento. Ahora estamos co campamento, vamos a empezar a facelo o día 1, sería un campamento de xulio e agosto, pois todos os nenos desde 3 anos hasta 14 anos, terían o seu por cada 15 días pagarían 25 euros, mes completo 50 euros. A verdade é que dispoñen de todas as instalacións públicas para poder facerse actividades 2 veces ou 3 según a organización da empresa que vai facer o campamento, pois pode utilizar as piscinas 3 veces ao día, 3 veces á semana, o polideportivo. Todas as instalacións están disponibles para o campamento. A verdade é que sempre hai unha afluencia grande, máis de 100 personas, sempre sobre 110 inscritos. Despois xa vamos ter tamén as piscinas que as vamos a abrir o día, a primeira semana de mes de xulio, gratis. Unhas piscinas que contamos con as das piscinas máis, non son as máis grandes, pero sí que da provincia son as máis competentes. Non é por nada, pero son 3 piscinas olímpicas, semiolímpica e unha infantil con 8 barbacoas. Teñen 8.000 metros cuadrados de terreno, unha cancha de tenis, unha cancha de baloncesto, a vez tamén de fútbol sala. Eso sería gratis. É un atractivo que desde fai 2 anos pois intentamos que sean gratis as piscinas. Todo conta do Concello. Que vai haber? Pois o mes de xulio e agosto vamos promover os mesmos que os últimos 3 anos, os venres de cine e teatro. Venres noite, cine e teatro, ali no Campo do Souto. Un venres teatro, outro venres cine, e a ver se podemos incluir algunha actividade para nenos tamén, tipo marionetas ou algo así, similar, estamos logo estudiando. Bueno, e para terminar o campamento o verao, pois o día 5 de setembro vamos ter outra vez a Survival Zombie que tuvemos en febreiro. En que consiste? Pois esta vai ser algo un tipo novedad, porque vai ser o que é non vai ser exactamente o que é o de zombies, capturar a zombies, nada. Vai ser unha purga. Entonces eso ainda vai ser un pouquiño máis novedoso. A ver se purga que non debe. Claro, eso tamén pode. Pero bueno, a influencia que tuvo a afición que hai en estes eventos que eu ignoraba as cousas como son. Eu ignoraba que se desplazara xente de Valladolid, de Madrid, de Barcelona, de Canarias, Andalucía, que se desplazaran a participar nestes eventos, nestas actividades. Se alguén se presenta en Amoeiro despistado nesos días, que non se asuste. Efectivamente, porque para nós, para todos, e para mí tamén foi novedoso en febreiro, cando tuvemos, porque foi 473 inscritos, estuveron desde as 10 da mañá hasta as 4, desde as 10 da noite hasta as 4 da mañá, e aquelo dando voltas para un lado, para outro, e dicía a xente, bueno, pero estos que fan? Bueno, pois é un que consiste o evento, as pruebas que hai, bueno, lle gusta, a verdade é que gusta. Bueno, é a influencia, é o que nos interesa. Amoeiro somos un concello dinamizador, intentamos todo o que podamos, valoramos
que potencia o Concello, pois alá estamos. Bueno, e que balance fai do mandato municipal destos 3 últimos anos? Hombre, eu penso que traballamos dentro do que podemos, traballamos o suficiente do que tiñamos planeado facer. O sea, tiñamos moitas infraestructuras que non podíamos, que non había maneira, que estaban aí en stock, fomos sacando para diante. Tipo campo de fútbol, tipo algunhas plazas, que intentamos tamén humanizar, e despois o máis importante, desde que entrei no ano 19, a idea era subir o censo. Nós éramos 2.280 e hoxe somos, me parece que nos faltan 12 para 2.500. Houve unha pandemia, tuvemos 160 fallecidos nestes últimos tres anos, e eso, vendo que somos casi 2.500 habitantes, significa que o censo está crecendo. A xente, de feito, aí está, que non hai unha casa casi para alquilar, que non hai casas para alquilar, as que se compran, pois, estánse negociando, pero a vez parece que xa hai esa que rula xa o que é a venta. Bueno, voltará, polo tanto, a cabezar a candidatura vostede? Pois esa é a idea. Esa é a idea, porque o traballo que estamos a facer, pois eu creo que hai que ainda non está terminado, creo que o merece que me siga presentando. Bueno, e que atractivos ten Amoeiro para os visitantes? Poño como exemplo algo que a mí me chama poderosamente a atención, porque me parece un espazo maravilloso, o Cachón. Sí. Esa é unha das rutas que é a máis emblemática da zona de Amoeiro, que é o río do Berbenteiro, a ruta do Berbantiño. Eso é un espacio que por unha senda, por unha parte é Amoeiro e por outra parte pois limita con Maside. E hai aí 3 muiños onde hai unhas barbacoas para pasar os días e disfrutar dese entorno. A verdade é que o Cachón é unha catarata, 2 cataratas que terminan nun pozo que é para bañarse, ten 20 metros de profundidade, tipo lago, pequeniño, pero que sí que a xente pues, se tira ali a bañarse e disfrutar dese entorno. E despois xa do que é a ruta, que a sendeira gusta moito hoxe o vegetal, xa é excepcional. Bueno, xa tamén temos unha nova, que lle chaman a ruta do Formigueiro, que empezamos fai 3 anos, de 800 metros de largo, con 5 muiños, nos que restauramos 3 muiños. E agora vamos seguir outro kilómetro, 200 metros, hacia o pueblo Formigueiro, hasta chegar xusto ao pueblo Formigueiro, pero vamos a ampliar esa ruta. Vamos a invertir aí tamén 525.000 euros. Bueno, entre as dúas rutas, que son as máis que vemos que son dun entorno especial, porque enlazan tamén 3 parroquias, enlazan tamén o Pazo de San Damián, que a día de hoxe está aberto e pois, pode visitalo calquera que queira, e outro que enlaza co Pazo Otero Pedracho. Pois, José Luis González, alcalde de Amoeiro, grazas por atender a chamada Onda Cero e ata unha nova ocasión, e feliz verán, e que non se asuste ninguén cos zombis. Eso, estares benvidos, estares invitados a todos, a que participar, Ainda que non queirades participar, por lo menos velos. Unha aperta, gracias. Ya, 20 minutos, continuamos, Más de Uno en Onda Cero.